Bueno, pois xa é noite, espero que cedes ben, eu tamén vou cear agora, teño espagueti, teño con tabasco, un pouco de puré de calabaza con zanahoria, de potitos, vamos comer eu, croissants e Cosmo, a miña gatiña e o meu gatiño. Bueno, pois vou vos dicir, imos por o capítulo 3, que é o capítulo 2 en temario, do volumen 1, vale? E chamase o capítulo 3, que vai sendo o tema 2, de 20. Entonces, o capítulo 3 chamase Clasificación e Diagnóstico en Psicopatología. Entonces, hai que saber o que é unha taxonomía, que é unha forma de clasificación consistente en ordenar las entidades en categorías en base a sus características naturales. Implica el estudio de la lógica, los principios y los métodos de construcción de sistemas categóricos y la aplicación de las reglas pertinentes. Entonces, vamos a ver. Unha taxonomía no es más que la categoría que nos ponen como especie. Vale? Fijaros, a taxonomía é a categoría que nos ponen como especie, que pode ser humana, animal o plancton o planta, que es lo mismo. Vale? Ok? Taxonomía é a categoría que nos ponen como especie, que pode ser humana, animal ou plancton. Por agora é o que conocemos hasta agora. Bueno, podese dicir que tamén bacteria. A bacteria tamén é unha especie de taxonomía. Agora, se nos fijamos no que nos din sobre o taxón, un taxón é unha categoría natural, non arbitraria, categorías como perros, gatos, delfines, etc. Son exemplos de taxones. Entón, un taxón é igual, porque ben, xa vos explico agora que ven aquí enriba do taxón, é a categoría que se lle dá á especie en concreto. Por exemplo, gata, gato, por exemplo, Croissants, a miña gata, e Cosmo, o meu gato. Non? Esses serían taxóns. A miña gata Croissants sería un taxón e o meu gato Cosmo sería outro taxón. Son categorías dentro da taxonomía. Vale. Quedou vos claro isto? Vale, ben. Entón, agora vamos pola categoría. Categoría, xa deixamos aquí escrita para despois. A categoría o termo categoría se identifica con término como especie. Entón, é un taxón dentro da taxonomía. Clase, tipo e síndrome. Implica que las entidades que forman la categoría son homogéneas entre sí y que la categoría posee unos límites claros. Se aplica ordinariamente a categorías naturales, no a categorías arbitrarias, non como na taxonomía, y coincide con un término de taxón. La especie de gatos, por ejemplo, es una categoría natural, implica un proceso dicotómico. Se pertenece, por ejemplo, o no a la categoría. Entonces, na categoría hai dúas especies de humano, planta, bacteria ou animal. Natural, exemplo, a miña gata Croissants, dicrónico, creo que é, dicotómico, que é non natural, non? Que non ten categoría. Aquí sería máis ben a bacteria, ou lactobacillus, ou etc. Non? Vale? A categoría ten dúas partes, natural e dicotómico, vale? O natural sería a miña gata Croissants, por exemplo, o meu gato Cosmo, o meu lobo dobio, o Coco o Pony,
E o antinatural sería, por exemplo, unha bacteria, lactobacillus ou as membranas células que temos no organismo, e así, vale? Despois, CIE, vamos co CIE. Clasificación Internacional de las Enfermedades, vale? Isto é moi importante, porque o CIE é igual ca o DSM, que son libros cos que estudiamos os psicólogos para saber as vosas enfermedades. Entón, a CIE ou DSM, pero aquí di CIE, o CIE é unha clasificación internacional das enfermedades. É o sistema de clasificación e diagnóstico das enfermedades oficial da Organización Mundial de la Salud, OMS, a partir de la publicación en 1948 de su sexta edición, CIE 6, incluye un capítulo dedicado a la clasificación de los trastornos mentales. E o DSM-5, Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders. O CIE é da OMS. E o DSM-5, e o DSM é o manual estadístico en inglés, and diagnóstico en inglés, of mental disorders, de desórdenes mentales, non? É moi importante que sabades inglés no grao de psicología, porque para ser doutoras en salud pública ou psicólogos clínicos ou de educación ou do que sea, é moi importante saber o inglés. Basicamente porque vos cae na carreira, tedes unha asignatura de inglés. Eu túvena como psicóloga, no cuarto ano, vale? Entón, o DSM, a diferencia do CIE, que é da OMS, o DSM é americano. É unha asociación americana, dinos aquí. É o sistema de clasificación e diagnóstico oficial de la American Psychiatric Association. Entón, da Asociación Psiquiátrica Americana. En 1952 se publica a primeira edición deste manual DSM-1. Estamos agora no DSM-11. CIE 11. CIE é para a OMS, para a nivel mundial, e o DSM é a nivel de América. Desde a publicación da terceira edición DSM-5, DSM-3, eu digo DSM-5 porque é o que máis lle dan importancia os profesores e así, pero é o DSM-3. O máis importante é o DSM-3, entendido. En 1980 publicouse e se converteu en manual de referencia a nivel mundial. Entón, se está acabando aquí o tempo, poñemos CIE, Manual de la OMS utilizada por psicólogos